O Concello do Carballiño está a executar varias obras na vila e tamén na periferia do casco urbán pendentes do orzamento do exercicio anterior. Entre elas estáse a proceder do abastecemento, saneamento e acondicionamento en varias rúas da zona de Arcos como a Rúa Castelao, Piñor, Paraño, San Trocado ou Travesía de Cea. O Concello tiña pendentes estas actuacións cunha partida do exercicio anterior. Tamén na zona de Señorín estáse a acondicionar con beirarrúas e ampliación de calzada. Pois a Rúa Castelao xa foi asfaltada en quente e pintada e neste momento pois estáse a desenvolver o que é a Travesía de Cea e a Rúa Piñor. Estánse facendo beirarrúas, fíxose un retranqueo importante das líneas de edificación, co cal ganáronse aparcamentos e ganouse seguridade, porque apenas había por onde pasar os peóns, dun lado non había beirarrúas, e unha vez que rematen nesta zona, pois xa pasarán o que é a Rúa Paraño e a San Trocado, tamén con saneamento, abastecemento e beirarrúas e asfaltado, co cal quedaría prácticamente esa actuación que se complementa ca Bos Aires e todas as rúas do Fardel prácticamente renovado o que é abastecemento, saneamento e asfaltado. A Rúa Costa Rica, pendente de execución dende fai anos, está nos últimos procesos de adecuación que culminará coa capa de asfalto e aglomerado en quente, unha obra que leva o seu traballo pola súa altura respecto ao nivel do chan. Esta obra da Rúa Costa Rica permitirá tamén levar as augas limpas ao río Arenteiro para mellorar a calidade das súas augas. Outra actuación que estamos a levar a cabo neste momento son as beirarrúas que van de Señorín saindo cara ao lago, unhas beirarrúas que é unha zona moi transitada e onde había un peligro importante para os peóns, e tamén vai levar a beirarrúa, vai levar unha ampliación de calzada e un retranqueo ás novas líneas de edificación. E, por último, bueno, pois xa está onde estaban botando a Zahorra, pois o que é a Rúa Costa Rica, que calculan que pa semana, se o tempo permite, xa poder botar a primeira capa de asfalto antes de botar xa definitivamente o que é o aglomerado en quente. Si, bueno, é unha obra que leva uns muros de contención importantes, cunha altura considerable, e para fixar precisamente o nivel definitivo da rúa e que, bueno, pois executouse en plazo e dunha maneira, penso que bastante rápida para a dificultade que tiña a obra en sí. Esta obra permite levar as augas pluviais totalmente limpas ao río Arenteiro, sacarlas a rede de abastecemento e desa maneira, bueno, pois ir millorando a calidade do propio río Arenteiro, que, como ben saben os veciños, pois a práctica totalidade das augas pluviais están conectadas ca rede de saneamento e cando ven unha tromba de auga ou unha chuvia un pouco importante, esa sobrecarga que se produce na rede de saneamento pois fai que nas partes baixas, pola velocidade que adquire ao longo da Rúa das Tureses e da propia Xulo Rodríguez Soto, salten ao chegar á beira do río e empatar co colector xeral. Por lo tanto, a finalidade é pouco a pouco ir quitándolle esas cargas que teñen de augas que deberían ir limpas ao río. As últimas obras que quedan pendentes son a Rúa Carreira, Saleta, Parque Infantil de Toscaña ou a Rúa Faustino Santalices. Están preparando os servicios técnicos a licitación da Rúa da Carreira, da Rúa Saleta, do Parque Infantil de Toscaña, dos camiños e empedraos da Praza da Veracruz, e esperando pois os informes sectoriais do que é a Rúa Faustino Santalices para poder xa redactar o proxecto e licitalo. O verán está aí, sí, trataremos de canto antes, pero, bueno, con cautela, porque xa digo, por exemplo, a Faustino Santalices xa non depende de nós, xa depende de informes sectoriais de Xunta, de Hidrográfica, de Patrimonio, e as outras, pois, eu creo que sí, que deberían estar executándose. Non sei se en verão é a mellor época por
pola afluencia de xente, de turistas, pero si polo menos ao pasar o verão, en setembro deberían empezar a executarse a maior parte delas.